O marisco da mariña e o soberano das festas gastronómicas estivais. Para saborealo a carón das rías preto das rochas, propoñémoslles a chegarse xa mesmo a Celeiro, a Festa do Percebe. Son iniciativas que sirven, como decía, para poñer en valor os produtos da nosa comarca, os produtos autóctonos da nosa comarca. Lugo ten mar, Lugo ten un sector pesqueiro moi potente. Máis racións de percebes con nécoras, cigalas, mexilóns e berberechos o 18 de agosto na terceira Festa do Marisco da Mariña que os organizadores levan este ano a Foz despois de pasar por Burela e Cervo nas edicións anteriores. Nos congratula poder participar e colaborar en este tipo de iniciativas porque creemos que son importantes para darlle un pulo tanto a economía e o pequeno comercio da nosa comarca. Outra cita para esta fin de semana, a Feira de Produtos Artesanais e Ecolóxicos, Produart, que o sábado coincide coa Festa do Bonito en Burela, unha das decanas da Mariña.